porque meus pais tuveronme moi maiores, entonces eu creíme como filla única. Pero tuve a suerte de ir a un colegio que era unha profesora, doña María de Regos, que fora republicana, unha profesora republicana, e que me inculcou uns valores maravillosos. E que ela soupo ver en min que eu podía estudiar. Entonces falou con meus padres para que me compraran os libros e poder facer o bachiller a través do colegio. Entonces fixen o bachiller primeiro elemental e despois o superior. Eu non heredei ni unha peseta. Marchei para Venezuela e os primeiros cartos que ganamos, eu al menos, mandei-os a meus pais para que poñeran a dentadura. Podes creerlo? Ali cosín moito, aprendín moito tamén xa ali, cortábame todo cortado, todo era coser, pero eu sempre fui moi larga para coser para todo, sabes? Eu cosía María Santísima, de todo, facía de todo. Aí pensábamos deixar aquí a nena, porque daquela era moda ter a filla para aquí ou un fillo, e que os criaran os padres a volver a marchar a ganar. Pero, no meu caso, dixo meu pai, se queréis quedarnos, douvos este terreno para fazer unha casa. E así foi. Fixamos a casa e, bueno, ali xa empecé eu a coser tamén. Xa cosí na casa bella algo, pero cosí máis cando tuve xa a casa nova, claro. E ali puxime a coser, tiña pícaras a montón, enseñé a coser a montón de pícaras de trabada, un montón. E ese negocio, aparte de que teu home sí que axudou a facelo, a facer ao local, non? O negocio, eu como cosía tanto, 25 anos cosendo. 25 anos cosendo a medida. E despois foi cando empezou a impoñerse a confección. E digo, pois antes de que me deixen a mí, tens que me facer un local, que quero mirar un negocio. Así mesmo. Fixo un local, que é o local que está ainda ali, parado, e moito vendín, moito vendín. Moito levo vendido, moito levo traballado. E aí sí que tomabas ti a iniciativa de todo, non? Aí fun eu sola, fun eu sola. Non che facía falta o teu... O meu para nada, o meu non lle pedía nada de iniciar iniciativas destas cousas, nada. Ele era da albañilería. Claro. Sí, estos que iba a dicir. Fixo un local e gracias a Dios. Pero eu empecé a ir a Asturias a buscar roupa, que había ali un taller moi bon de confección, traía vestidos, bueno, empecé a vender, traer vestidos guapos e tal. E así empecé. Pero ti non conducías? Aí non, cando saquei o carné aos 40 anos. Bueno, tu veches moita valentía. É toda a primeira, saquei toda a primeira. Moi ben. O meu foi unha historia. E non fui a aprender o corte a ningún lado. Que andaban outros por aí, eu vou sacar o corte a tal sitio, a León, outros a Lugo. Eu non fui a ningún lado. Como un libro. Entón me preguntou unha época que falou de min bastante. Dai moito, que falou de min bastante. A ver, preguntoume onde fora a sacar o corte. Que xa non puseu nem moito menos. E dixen eu, mira, que dá que eu sou lada, dixen eu, mira, a miña cabeza, os meus olhos e as miñas mãos é un libro. Así che saquei o corte. Non me fixo falta ir para ningún lado. Fina, polo que sabemos, fuche unha muller pionera en facer cousas que hai uns anos eran impensables para as mulleres. Como comezache a ver a túa valía para loitar por acadar eses avances? Fixen o bachiller primeiro elemental e despois o superior. E despois tuve a suerte de encontrar con un home que era tamén moi liberal. E caseime aos 15 anos e tuve 4 fillos. Facendo sempre o que me deu a gana, con liberdade total. A continuación, quixen poñer un negocio máis grande porque quería ter cartos para estudiar os meus fillos e puxen unha confitería. E con permiso do meu marido, firmei as letras eu para poder pagar a confitería.
e fixen separación de bienes. E a partir de aí, todo o tempo, traballei e fixen o que quixen, porque sempre me deu lugar a miña independencia. E ademais, fuche a primeira en facer esa separación de bienes no teu pueblo. Sí, que marcou un hito, xa me miraban todos con ollos raros, como eso, porque foi a primeira. Tardaron moitos anos en a xente empezar a facer separación de bienes, porque non comprendían o que era eso. Pensaban que era unha separación de, non sei, unha separación rara. Queres compartir algo máis con nós? Nada, que sempre tirei para diante, e os meus fillos foron libres completamente, aprenderon fixemos sempre o que nos apeteceu. Emprendemos todo cando quixemos traballar para fábricas traballamos, cando quixemos outras cousas facíamolas, levábamos a contabilidade do taller e movíamos todo entre os meus fillos e eu. Sempre loitando. Sempre loitando. E o meu marido apoiándonos, pero nunca impoñéndonos. Pois gracias pola túa loita, Fina. Moi agradecida.